En Sicilia Invoca no hacemos pizzas, las creamos con masa fina, horno de leña y el toque mágico de nuestros pizzeros italianos. Porque aquí la tradición no se imita, se saborea. Pide tu pizza, tu pasta o tus postres artesanos y disfrútalos donde quieras con nuestro servicio a domicilio. Sicilia Invoca, auténtico sabor italiano en Santiago, Bertamiráns y A Coruña. Sicilia Invoca, cuando la pizza es arte, se nota. Your sympathy, there's nothing you can say or do for me. Pois abrimos o noso espazo de deporte local patrocinado por Sicilia Invoca e hoxe poñemos o foco na Sociedade Recreativa San Xoán de Calo, que o próximo 24 de febreiro dous dos seus adestradores viaxarán nada menos que a Ukunda, en Kenia, para desenvolver un campus solidario dirixido a nenos e nenas con diversidade funcional e as súas familias. Farano da man de Man Project, que é unha asociación nacida aquí en Galicia no ano 2022 coa intención de apoiar familias de Kenia con fillos e fillas con diversidade funcional. Unha iniciativa que non xorde da nada, senón que é a continuidade dun traballo que a Sociedade Recreativa San Xoán de Calo leva anos desenvolvendo aquí, combinando tradición, cultura e deporte cunha aposta ben firme pola inclusión e pola solidaridade como sinais de identidade. Así que nada, para falar de toda esta iniciativa e da historia da Sociedade Recreativa San Xoán de Calo, teño aquí, estou moi ben acompañada, teño a Manuel Buján, que é o coordinador da Sociedade Recreativa San Xoán de Calo. Que tal? Moi bo día. Hola, bons días. Bueno, non é a primeira vez que visitas os nosos estudios, verdade? No, xa vin outras ocasións. Sempre sodes unha emisora que nos dá un poquinho de voz ao fútbol modesto e neste caso unha iniciativa tan chula como a que facemos. Bueno, a verdade é que se vamos a coñecela un poquinho máis polo miúdo, camán de tamén dos protagonistas que van viaxar ata Kenia dende Calo. Eles son Antón e Brais, adestradores da Sociedade Deportiva de Calo, e un poquinho nerviosos e ilusionados ante a viaxe a Kenia. Contádeme, como estades a vivir estes momentos previos? Sí, eu creo que o que diste, nerviosos e ilusionados a partes iguales. Sí? Antes era máis ilusión porque a fecha estaba un pouco máis lexos, pero a cada que se acerca a fecha un pouquiño de nervios sí que veñen polo viaxe, polo que che contan de como é toda lá, que é unha realidade moi distinta a nosa. Bueno, un pouco de nervios sí que veñen. Antón? Sí, sobre todo eso, nervios, porque ao final o que descoñeces sempre mete un pouco de medo e tal, pero bueno, ben, con ganas. A Sociedade Recreativa San Xoán de Calo combina, como dicía eu na introdución, cultura, deporte, pero tamén destaca pola súa aposta, non pola inclusión. Como definirías, Manuel, a sociedade actualmente? A sociedade actualmente, levamos a unha etapa de crecemento en que foron surdindo proxectos que creemos que son moi importantes, tanto como no ámbito social como a nivel xeral da nosa parroquia, do noso concello, da nosa comarca, como dunha forma egoísta para que os nosos nenos e as nosas nenas vayan descubrindo de que a través do deporte, que, por exemplo, co equipo genuíno que xa estuvemos aquí, que todo o mundo pode facer deporte, neste proxecto que, lóxicamente, a eles, cando veñan de volta con todas as súas experiencias vividas, vamos encargar que a transmitan aos nosos nenos e as nosas nenas para que vexan que hai outro mundo que se pode traballar para intentar cambiarlo un pouquiño, poñer o teu graniño de area para poder facelo. Sodes unha entidade con máis de 60 anos de historia, que conta con escola de música, con banda, con pandeireteiras, co fútbol, non? Como protagonista tamén. Como se combina todo isto?
protagonista non somos a partes iguales, tanto monta tanto cultura como deportes, somos unha sociedade distinta, un clube de fútbol sobre todo totalmente distinto, na que todos temos que entender que temos unha parte de cultura, unha parte de deportes na que todos convivimos, é dicir, temos a escola de música tradicional, a escola de música oficial, que temos o grado elemental, e despois temos, pois, agora mesmo 26 equipos de fútbol. Desde que temos, pois, ahora mesmo só nos falta unha categoría para ter todas as categorías femeninas. É unha aposta que levamos 4 anos facendo polo fútbol femenino dende a base. E despois o genuíne, que ahora casi temos un A e un B sendo punteiros na comarca, porque non hai máis, a verdad. Non é que seamos os mellores, somos os mellores e os peores, porque non hai máis na delegación de fútbol de Santiago que nós. 26 equipos, dende os máis pequeninos hasta os veteranos, non? Hasta veteranos, temos desde biberóns a veteranos, en fútbol mixto hasta alevíns, todas as categorías. En fútbol femenino, pois nos faltan simplemente un equipo infantil femenino, que as expectativas son que o ano que ven o podamos ter, xa teremos todas as categorías de fútbol femenino e todas as categorías de fútbol masculino, tendo os dous primeiros equipos, un na primeira Galicia e outro na primeira Galicia tamén, nas máximas categorías do fútbol, vale? E, bueno, antes deste proxecto de Kenia, pois xa derades un paso moi importante ao crear o primeiro equipo da comarca de Santiago integrado a nosa Champions, non? De fútbol, unha competición oficial para persoas con discapacidade intelectual. Ata que punto marcou aquela aposta por unir o fútbol e a inclusión un antes e un despois para a Sociedade Deportiva Calo? Pois foi un punto de que todo o mundo descubriu que ese proxecto, cando empeza, realmente pensas nos participantes, nas persoas con discapacidade que van poder xogar ao fútbol. Pero a miña maior sorpresa foi un día que indo ao colexio das miñas fillas por outro motivo me di un dos mestres do cole me di: "Oye, Buján, hora boa por este proxecto", tal, e, bueno, gracias, pero logo víchelo na prensa, non tal. Dicen exactamente, oíchenos en Radio Líder. Moi ben. E díxome, sí, bueno, algo vin, despois, pero outro día había un neno correndo alrededor do campo que os outros nenos o colleron excelente a xogar, un neno con discapacidade, nunca pudera xogar cos outros nenos, o profesor quedou atento e dixo como, dixo, non, é que nós estamos nun equipo que sabemos que todo o mundo pode xogar ao fútbol se quere. Para min é o mellor premio, é dicir, podemos ganar, ascender a preferente, ganar a Copa do Sar, ganar a Copa do Sar femenina, ganar o que sea, pero que conseguíranos que os nenos da nosa base descubran que todo o mundo pode xogar ao fútbol e que todo o mundo pode conseguir as súas metas, pois é o maior logro que levamos conseguido nos últimos anos, sin lugar a dudas. Un valor moi importante, pois, para chegar xa tamén aos cativos e cativas. É todo o mundo, sí. Claro. Eu dicía cando foi o debut deles co Deportivo, que xogaron en Calo, cheguei a casa e dicía a miña muller, dicía, oye, que, gustouche? Dixen, joder, veño para casa con agujetas aquí. É dicir, botei a mañán rindo e notaba que me doían os mofletes do contento que estaba co proxecto. Eu e toda a directiva, os xogadores, os entrenadores, foi moi chulo. En iso intentamos que sea un fútbol, un dos lemas que temos na nosa camiseta é máis que fútbol. Pois intentamos que eso sea. E como chega este proxecto de Kenia ata a Sociedade Recreativa de Calo? Pois o proxecto chega nunha camilla. Nunha camilla? Sí, que a nosa fisio, que é a que creou a Fundación Man Project, que é Marta Falguera, que me dixo, mano, había que facer algo en Kenia co do fútbol. E, bueno, venga, que facemos? Pois isto, como enfocamos? Así, un campus. E o Marta, pero que pintamos nós facendo un campus de fútbol en Kenia? É dicir, nós non temos o máis mínimo interés de traer un xogador de Kenia, que é o que podes pensar, non? E ela dixe, non, todo o contrario, é dicir, é buscar darlle un respiro ás familias que poden xogar ao fútbol, que é a súa pasión. Nós lle mandamos ao ano pasado unhas camisetas, unhas botas, e esas fotos que nos mandaron nos daba tanta satisfacción de ver aqueles nenos que as camisetas do Calo, que as botas do Calo, vías algúns que tiñan un pé do número 33 e nós lle mandamos unhas botas 39 e andaban con elas, e metíame con Marta e dicía, poñe calcetines que van, mano, que calcetines? Mano, pois a seguinte vez hai que mandar calcetines.
E dixo, bueno, pois vamos. Ela me dicía, pero veste e tal. Agora tío dúas fillas, non me podía permitir marchar 15 días así. E entonces, bueno, fixen unha X persoas das que eu consideraba que dentro do club podían ir, e quizás os dous que estaban de primeiros na lista, ou mellor non eran os primeiros da lista, pero ora quedo ben dicíndolle, dixeron que sí. Ao principio creo que o dixeron sin valorar exactamente o lío que iba a ser, e agora xa están aquí lanzados que eles expliquen desde este punto Manu Buján Están asintiendo en todo. Sí, porque eu creo que ao principio sumámonos un pouquiño como nos ao final facemos, pues eso, temos un montón de ideas, de iniciativas, levamos a cabo un montón de cousas e foi un pouquiño como, veña, va, unha máis, para adiante. Sí, non, ao principio creo que non lle damos a importancia que ten realmente, que era, bueno, pues un proxecto máis, está ben, é moi chulo, pues veña, para adiante. Pero ahora que é o que che dicía antes, que se acerca a fecha, que ves a realidade, que ves todos os trámites que temos que facer, que ves todo o que nos contan, todo o que temos que facer alá, pois impresiona un pouquiño máis. Creo que ao principio non lle damos esa relevancia, pero ahora que estamos metidos de cheo e que estamos a días de marchar, creo que sí que lle damos. Sí, sí. Sí, Antón? No, sí, sin duda. O sea, eu, polo menos personalmente, cando dixen que sí, foi como, é unha experiencia increíble, pero claro, ahora que está tan cerca, que xa che contaron o que te ibas a encontrar, as situacións que ibas a ter que pasar ali, pois, home, sí que é verdade que, o sea, chama moito atención, pero tamén, home, asusta un pouquiño, sí. Non dubidastes en ningún momento? No, eso o sea, sí que no. dende o principio, dixechedes sí. Sí, eso Sí, sí. a verdade que sí. A min vacilaba un pouquiño, porque me dá un pouco de reparo todo o tema de bichos, animales, todo ese tema levo moi mal, xa levo moi mal aquí. Era o vacile constante con eso, pero creo que en ningún momento dudamos de imos, non imos, desde o principio foi un sí, cas seus medos e respetos, pero bueno, sí. Vos sodes adestradores da Sociedade Recreativa de Calo. Sí. Que equipos adestrades? Nos adestramos na base, eu adestro a un benxamín máis a un infantil. Eu entreno, bueno, aos porteiros da base e tamén a un alevín e un infantil tamén. E a maiores, bueno, xogamos os dous no mesmo equipo no senior. En que vai a consistir o voso traballo en Kenia? Vades o 24 de febreiro, é dicir, a O luns. semana que ven, xa? O luns? Sí. O luns, marchamos o luns. O luns marchamos camiño a Madrid en furgoneta, aí saímos o voo pola noite, imos ata a capital de Etiopía, Addis Abeba, facemos escala ali un par de horas e despois viaxamos hasta Mombasa, hasta Kenia. E depois recollenos ali e unha hora de camiño hasta Ukunda. Sí, viaxamos solo, son casi 24 horas de viaxe. Entre unha cousa e outra, sí. Sí, di, Antón. No, eso que sí, que algo máis incluso, porque o viaxe en coche desde ali non sabemos moi ben como vai ser de distancia, pero bueno, sí. Sí, porque nos dicían que había varias opcións, unha opción que era larga, que son outras 4 horas, pois escoller tamén un ferry, outra opción corta, pero hai que pagar un peaje de unha hora, bueno. Nós o que vamos moi avisados ali, que é o que dicías ti do traballo ali, é que temos que ter moita capacidade de adaptarnos. Porque nós o que aquí temos todo moi marcado, moi estructurado, alá para nada é así. É dicir, alá hai cambios constantes, ali podenche dicir, nós, por exemplo, levamos planificado un traballo que é que imos desde as 7 da mañán hasta as 11 da mañán, todos os días ali traballamos, en principio baixas na praia, co campus de fútbol, actividades de fútbol na praia. Despois hai un pequeno descanso máis a hora da comida, e logo creo que de 3 a 6 son actividades tamén de fútbol nun orfanato que hai ali. Nos levamos ese planning un pouco estruturado, actividades planificadas e todo eso, pero que nos din é que temos que ter a capacidade de adaptarnos, porque todo o que nos levamos planificado pode ser que cheguemos ali e que nos digan, pois en vez de traballar con 30 ou 40 familias, vas a traballar con 50 ou con 10. Nunca sabes. Por lo tanto, hai que ter esa capacidade de adaptación porque é así. Claro, capacidade de adaptación e de improvisación, A improvisación, ¿no? sí. Claro, porque sabedes máis ou menos cantas familias van participar? Sí, nosa cifra que nos din é que son alrededor de 30 a 40. Pero, a partir de aí, eso, capacidade de adaptación e improvisación. E idades? Idades, pois, desde pequeniños de 6 anos, 7 anos, hasta ten moitos irmáns, pois 14, 15... Cantos días estaredes desenvolvendo o campus? Son Volvemos o día 9. Son alrededor de 15 días, Sí, 14 días. Que papel credes que pode xogar pois o fútbol como ferramenta de improvisación, de integración e de inclusión?
eu creo que é un pouquiño o que traballamos xa aquí en Calo, que o utilizamos como unha ferramenta consistida de inclusión, de que todos sean conscientes de que poden ter esa oportunidade de xogar ao fútbol, de disfrutar, de ter ese tempo libre, pois un pouquiño o que queremos implementar aquí, pois tamén queremos levar alá como esa ferramenta que nos di Marta, pois que ao final teñan ese tempo de respiro, de facer un deporte que é o que máis lle gusta, pois que ao final eles tampouco teñen as ferramentas para poder facer, pois igual non teñen balóns, igual non teñen botas, non teñen equipacións, bueno, pois un pouquiño levarnos todo eso e dar esa oportunidade. Claro, porque además de desenvolver ali o campus, fixestes unha recollida solidaria de distinto material que vades levar tamén a Kenia con vos na vosa maleta. Nas nosas maletas, porque ese foi un dos problemas de a ver como levamos todo hasta lá, porque claro, pero bueno, sí, a verdade é que temos moita sorte da xente que temos en Calo, que sin a xente que rodea o club, que está involucrada no club, non sería posible, porque ao final nós somos un pouquiño esa cara visible que imos ir alá, pero sin eles non sería posible, porque para que isto fora posible fixaronse, non sei, unha carreira solidaria, que xa fixáramos ano pasado, e os fondos foron para os vos, para toda a iniciativa. Ao final foi a nosa xente de Calo, dos pais, as familias, que aportaron, e sin eles sería imposible. E a recollida que distí, igual, viñeron un montón de pais, de nais, a traer botas, a traer camisetas, a traer pantalóns, a traer xoguetes. Bueno, pois ao final nós somos esa cara visible, pero sin eles sería imposible. Falades da carreira solidaria, esa foi a San Silvestre, non? Que creo que foi decisiva para poder facer este viaxe a Kenia, non? Que supuxo para vos pois toda esa resposta da veciñanza? Manuel, pregúntoche agora a ti, pois que se volcara con vos para que poidades facer realidade pois este viaxe a Kenia, non? Esta iniciativa solidaria tan bonita. A ver, esa era un pouco unha aposta sobre seguro. A nosa masa social nese aspecto é unha auténtica locura. É dicir, nós sabíamos que estábamos convencidos que íbamos chegar aos fondos que facían falta, pero bueno, non quita que a través de M-Sport, que foi o que colaborou con nós ca plataforma, pois Brais, eu, Antón, Esteban, estuéramos todos os días, creo que entrábamos 15 veces de media ao día cada un para ver se iban notando xente e tal, e pasamos de 400 persoas que se notaron para correr. En ese día, nós cando chegamos, ou cando vimos que o que había que chegar estaba, foi case os whatsapps automáticos de está, vamos a Kenia. É dicir, a xente colaborou, agora colaborou ca donación, detalles de, por exemplo, camisetas de fútbol, camisetas que aquí nós aos nosos fillos non lle damos ao mellor o valor que teñen, pois ti chegarlle con unha camiseta do Barça, do Celta, ali para eles é un tesouro. Temos que agradecer tamén a Campos e Torneos do Villarreal, que nos mandaron sobre, non sei, 200 camisetas do Villarreal para levar, e imos tamén tinguilos de amarillo, con lo que temos aí un convenio con Campos e Torneos. Depois imos levar camisetas nosas para que sepan o que é o Calo, porque ao final non levar camisetas do Barça, do Madrid e do Celta. Claro. Pois levamos camisetas do Calo para que teñan un recordo ali do club. E iso nos era o que che dicía, era un poquinho, pois, bueno, unha aposta que se tiña que torcer moito para que non nos funcionara. A nosa masa social só é responder nestes actos. Sí, que eu creo que o máis bonito que podemos decir é eso, que non nos pillou por sorpresa, porque nós sabemos que ahora mismo pois creas un proxecto deste estilo e a xente vai responder, creas calquera cousa e a xente vai responder, así que eu creo que o mellor que podemos decir é eso, que non nos pilla por sorpresa. Brais e Antón, a marxe de todo o material deportivo do que estamos a falar que levaredes, que vos levades vos a nivel personal na maleta nesta viaxe? Pois a nivel personal nada en concreto, o sea, non levo nada que non utilizaría aquí nin nada en concreto. O sea, obviamente levamos un montón de regalos e cousas para donar, para darles ali, pero a nivel personal, home, igual eu que son do Depor meto unha camisetiña do Depor para deixarles ali, para que sepan tamén que é o Deportivo, pero bueno, nada máis, así. Sí, eu creo que eso, o que levamos máis ben vai ser o que traigamos, porque o que levamos pois, son moitas ganas, moito, iso, imos avisados de capacidade de adaptación, do que che decía antes, moitas ganas, pero creo que sobre todo vai ser o que traigamos de volta, esa, o que decía Manu antes de experiencias que podíamos contar ao final nosos nenos aquí da base, pois todo eso vai ser moi bonito, e ao final o que temos que levar é ganas e eso,
pouco máis. Que vos gustaría traer de volta como experiencia persoal? Pois seguramente traer de volta, pois valorar máis o que temos aquí. Unha vez que chegamos ali empecemos a darnos conta de ostra, pois na miña casa se necesito isto aparece, ou está, ou abro o caixón e está aí. Home, pois cando estás nun sitio pois que as cousas non son tan fáciles, non son tan asequibles, pois probablemente eso sexa o que máis valoremos, o feito de darte conta de que non todo o que tes aquí sin esforzo ningún, pois que non cae do ceo, sabes, que hai que valorarlo. Eso. A relativizar os problemas, que ao final moitos dos problemas, eu que son un pouco queixica, pois tamén creo que vou vir con outra mentalidade de relativizar un pouquiño todo o que che pasa, pois eso que dicía Antón, de joder, todo o que parece que tes alcance da man e que non che costa nada, que non lle das importancia ninguna, nin a veces non lle das moito valor, é que realmente seguro que cando veñamos imos dar moito máis importancia, moito máis valor a todo. Claro. Manuel tamén que asinte. É a primeira vez que Man Project organiza este campo solidario en Kenia? Sí, creo, de fútbol é o primeiro. É o primeiro. Despois o traballo de Man Project, eu vos invito a que un día chamedes a Marta, sí, por ou suposto. se non podo vir, e dades visibilidade ao proxecto que sobre o seu lombo e o de outra xente ten, porque ao final é unha auténtica maravilla, unha rapaza de 20 e poucos anos, 27, eso non tens que decir na radio, pero bueno. Que a súa clínica, que a clínica Marta Falguera, pois que se meta nestes proxectos, que a súa cara cando mo decía a min, eu sou unha persoa que tampouco é moi difícil convencerme de facer novos retos e novos proxectos, pero a súa cara que a ilusión de joder, que eu estou vendo ali os nenos xogando ao fútbol, na coña, pois vámoslo a facer que xoguen ao fútbol. Eso che enche de tal, é o que eles, eu digo yo sempre a eles, que aproveiten a experiencia, ten que ser unha experiencia que lle vai cambiar moitas cousas, seguramente na forma de entender isto. Marta cando me insistía, joder mano, para intenta vir, eu teño claro que este proxecto, se damos continuidade de que podamos facer, pois eu cando a miña filla sea un poquinho máis grande, son mellor vou a Kenia, vou dicir, mira, vinde, ahora ides a protestar porque non vos regalamos o iPhone 16. Vinde seides ver o que é a realidade do mundo. Eu quero que eles a disfruten, tan na edade de disfrutalo e aportar o seu graniño a que o mundo mellora posible. Claro. Pois parabéns por todo o traballo, por todo o esforzo para que se xa posible esta bonita viaxe solidaria. Parabéns tamén que collemos o guante, que traeremos aquí a Marta para que nos conte máis sobre Man Project e tamén da volta de Brais e de Antón. Esperemos poder contala. Hombre, claro. Para que nos contedes como foi todo por ali, que gocedes moito da experiencia, que de seguro vai ser moi enriquecedora e que volveredes cheos de valores, seguro. Seguro que sí. Moitas gracias. Moitas grazas, Manuel, grazas Brais e Antón, boa viaxe a semana que ven. Que son cantas horas de viaxe? Moitas. Pois en total viaxando, eu que dicía, debe ser un día inteiro, porque son 6 ata Madrid, casi 8 outro voo, 2 horas e pico de escala, 2 horas e media outro vuelo, outra hora de camiño hasta o sitio, bueno. Eso vai ser o que menos lembredes, as horas de viaxe. Seguro que sí. Pois graciñas por achegarvos aos nosos estudios de Radio Líder Santiago, eso, que vaya todo, de maravilla por alá, por Kenia. Moitas gracias. Moitas gracias. En
En Sicilia Invoca no hacemos pizzas, las creamos con masa fina, horno de leña y el toque mágico de nuestros pizzeros italianos. Porque aquí la tradición no se imita, se saborea. Pide tu pizza, tu pasta o tus postres artesanos y disfrútalos donde quieras con nuestro servicio a domicilio. Sicilia Invoca, auténtico sabor italiano en Santiago, Bertamiráns y A Coruña. Sicilia Invoca, cuando la pizza es arte, se nota.